candidatas calqueras concelleiros que alcanzaron as súas respectivas listas electorais nas eleccións locais, que son os seguintes: don Andrés Montesinos Rodríguez, do Partido Popular, don Secundino Fernández Fernández, do Bloque Nacionalista Galego, e Germán Aurelio García Vilarias, por o PSOE. Destes concelleiros que nomeamos, levantan a man os que desexan optar á elección. Sí, sí, sí. Neste momento, as formacións políticas que recorreron as eleccións dispóñense, se o queren, dunha quenda de intervención. Primeiro van a optar a elección de alcalde do Concello de Navegolo os concelleiros que levantaron a man, que serían don Andrés Montesinos Rodríguez, don Secundino Fernández Fernández e don Germán Aurelio García Ávila. Bien, entonces vamos a empezar a votación. Bueno, non sei se alguén quere intervir, se non empezamos a votar. Vale. Votos a favor do concejal don Andrés Montesinos Rodríguez. Votos a favor do concejal don Secundino Fernández Fernández. Votos a favor do concejal don Germán Aurelio García Ávila Arias. Según o reconto de votos emitidos, procede o siguiente resultado. O recuento serían votos a favor de don Andrés Montesinos Rodríguez, 5 votos. Votos a favor de don Secundino Fernández Fernández, 3 votos. Votos a favor de don Germán Aurelio García Ávila Arias, 3 votos. Por tanto, queda proclamado alcalde de Viana do Bolo, don Andrés Montesinos Rodríguez. Derrogo o alcalde electo que, de conformidade co señalado no artículo 118 do Real Decreto Legislativo 761/1986, a 6 de abril, proceda a prometer ou que jure o cargo para o que foi elegido.